Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe vou iniciar a lectura dun fermoso traballo que a magnífica escritora e compañeira no grupo cultural Nos a xente do redor, Olivia Canoura Rozas, nos regala no número 15 da nosa revista e que co título de A Pluma introdúcenos a todos nun mundo cuasi espiritual que os máis maiores acordamos con agarimo un tanto lonxano. Só lerei os 3 parágrafos primeiros para que sexades todos vós os que disfrutedes da delicadeza e realismo co que Olivia relata. Grazas, Olivia. A pluma. Chovía mansamente. A través dos cristais da xanela podíanse apreciar as pingas que pracenteiras deixaban caer as nubes. Era unha tarde de finais de verán, cando o outono xa se deixaba intuir polas tardes frescas. Aos poucos a noite asomaba o seu manto e naquel preciso momento atopábase nese punto no que o ceo vira a tons máis apagados. Non era un día apacible, mas no interior daquela habitación non importaba. No chan podíanse aprezar algunhas pezas de vestir espalladas sen ningún tipo de orde. Tal vez fora o desexo quen se encargase de desfacerse delas de forma tan irregular, ou quizá pasase por ali un tornado de erotismo que arremuiñara aos amantes e lles desposehuise das súas vestimentas. Naquel lugar non existía son algún, máis que o tenue crepitar duns madeiros prematuros na chimenea, acompañado duns suxestivos suspiros. Amigos, continuade ca lectura que non ten desperdicio. Grazas, Olivia.